Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Les presento a los diputados y diputadas que me acompañan esta noche en esta mesa. En primer lugar está con nosotros la diputada por el Bloque Nacionalista Galego, Ana Luisa Bouza. Boas noites, benvida, Ana Luisa. Boas noites. A su lado, Román Rodríguez, diputado de la Cámara Autonómica por el Partido Popular de Galicia. Muy buenas noches, Román. Hola, boa noite. Y en el otro extremo de la mesa está con nosotros el diputado representante del Partido Socialista de Galicia, don José Luis Méndez Romeu. Perdón, que se me traba la lengua con su nombre. Muy buenas noches y bienvenido a Popular Televisión. Gracias, boa noite. Y como siempre está con nosotros también nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos irá contando y transmitiendo las preguntas que nos llegan de nuestros telespectadores. Buenas noches, Marcos. Hola, buenas noches a todos. Esta semana nos han llegado varias preguntas sobre la fusión de municipios y hemos decidido destacar una de ellas. Además, seleccionamos otra sobre el copago sanitario. Lo iremos viendo. Hasta ahora estaremos contigo en unos momentos, Marcos. Pues seguramente la noticia, la fusión de los dos municipios coruñeses ha sido la noticia estrella del debate del Estado de la Autonomía de esta semana. Y es que aunque aún no se sabe quién será el alcalde del nuevo municipio y cuál será su nuevo nombre, se ha abierto la puerta a lo que será una amplia reforma de la administración local que impulsará la Xunta de Galicia. El último debate del Estado de la Autonomía de esta legislatura concluyó ayer con la aprobación de múltiples resoluciones. Algunas han alcanzado el consenso de los tres grupos parlamentarios, como la exigencia hacia la banca para que permita el cobro de las preferentes o una propuesta de reforma de la PAC, la Política Europea para el Sector Agrícola. El Partido Socialista de Galicia apoyó también al Partido Popular para defender ante el Gobierno central una reforma del sistema de financiación autonómica que tenga en cuenta las particularidades de Galicia. Esta es una de las demandas prioritarias que Feijóo ha planteado esta mañana a Mariano Rajoy en la Moncloa, una reunión de más de una hora donde también se han tratado otros temas fundamentales para Galicia, como el tax list para el naval o el futuro del sector eólico. Pues así es, después de 2 días de intenso debate parlamentario, el presidente de la Xunta de Galicia se ha desplazado esta mañana a Madrid para ver a Mariano Rajoy. La demanda fundamental de esta reunión ha versado sobre el sistema de financiación autonómico. Alberto Núñez Feijóo le ha pedido una reforma de este sistema que tenga en cuenta las características propias de Galicia. Ampliamos esta información en el siguiente informe. Cerrado el debate sobre el estado de la autonomía, los populares y los socialistas han sido capaces de alcanzar varios acuerdos, entre los que destaca una reclamación en materia de financiación autonómica. Los dos grupos mayoritarios de la Cámara acordaron reclamar ante el Consejo de Política Fiscal y Financiera una reformulación del sistema de financiación de las comunidades autónomas que tenga en cuenta las características específicas de Galicia. Y el presidente de la Xunta no ha querido esperar a la reunión del Consejo de Política Fiscal para presentarle este asunto al Gobierno. Hoy mismo se ha reunido con el presidente Mariano Rajoy, expresándole el descontento de la Xunta y del Parlamento gallego con el actual sistema de financiación autonómica. Además, en esta misma reunión, Feijóo y Rajoy han tratado otras prioridades de Galicia, como la llegada del AVE y la paralización del sector naval. En este sentido, Rajoy se ha comprometido a anunciar personalmente la fecha de llegada del AVE a Galicia, que en todo caso no será anterior a 2018. Además, con respecto al sector naval, el presidente del Gobierno ha prometido presionar en Bruselas para solucionar el conflicto del tax list, respondiendo así una de las reclamaciones formalizadas ayer en el Parlamento gallego, con el apoyo de los populares y de los socialistas. Se le dan así respuesta a algunos de los acuerdos alcanzados ayer tras el debate sobre el estado de la autonomía, pero hubo más, algunos de ellos alcanzados por unanimidad. Así, los tres grupos articularon una propuesta común en el tema de las preferentes bancarias, reclamando una solución que les permita a los afectados recuperar íntegramente el dinero que invirtieron. Además, los tres grupos también se pusieron de acuerdo para reclamar una reforma de la política agraria común, la aplicación urgente del paquete lácteo y la puesta en marcha de la autopista del mar. Bien, ese era un breve resumen de lo que dio de sí el debate del Estado de la Autonomía en el Parlamento, en la Cámara Autonómica, y un poco las principales medidas se han discutido esta mañana entre el presidente, la primera reunión oficial entre los dos presidentes, el presidente de la Xunta y Mariano Rajoy.
Le pediría a usted, señor Rodríguez, una primera valoración de esta reunión de esta mañana. Ha habido ciertos compromisos por parte de Mariano Rajoy, concretamente el de que se llevará a cabo el proyecto del Parador de Muxía en esta legislatura, el compromiso personal de buscar una solución alternativa al tax lease y a la carga de trabajo para Navantia en Ferrol. ¿Cómo valora esta primera reunión? Bueno, a primeira reunión que tivo a nivel oficial entre o presidente da Xunta, o señor Feijóo, e o presidente do goberno, o señor Mariano Rajoy, evidentemente acabamos de coñecer os resultados e entendemos que é moi positiva para Galicia, non? Se abordaron unha serie de temas que estaban enquistados nas relacións entre o goberno e Galicia, se plantexaron solucións a eses problemas e algúns deles, como acabamos de ver do Parador de Muxía, que levaba dende 2003, se leva falando do Parador de Muxía, non se comenzaron aínda as obras, pois afortunadamente vamos a ver como un equipamento que vai ser vital para rehabilitar un espacio como é a Costa da Morte, para fomentar o turismo en este territorio, pois vai ser unha realidade de xeito inmediato, non? Insisto, se comenzou a falar xa do Parador de Muxía alá polo ano 2003, cando se falou naquele momento do Plan Galicia, non? Outras cuestións como o TASDIS, como mesmo o eólico, por parte da Xunta de Galicia e do Partido Popular de Galicia, temos plantexado, defendido, unha postura coherente que vai encaminhada a xerar en torno a estes dous sectores a actividade económica, un sector económico que poida xerar emprego na nosa comunidade. Ambos sectores, o naval ou o eólico, son estratégicos. A Xunta de Galicia vai ter que plantexar ao Goberno do Estado as reivindicacións que son, entendemos, necesarias para manter este sector. No caso concreto de Navantia tamén hai que recordar que tamén se está solucionando un problema que vende moi vello, levamos 6 anos sen carga de traballo en este asteleiro e agardemos que ora sexamos quen de darlle solución a un problema que tamén estaba enquistado neste ámbito. En definitiva, creemos que ten sido unha reunión moi positiva para os intereses de Galicia e que de algún xeito marca un cambio de tendencia no que son as relacións de Galicia, dos galegos, co goberno do Estado e, sin duda, percibimos unha maior sensibilidade hacia Galicia con este goberno que co goberno anterior. E agrademos que eso se materialice de xeito inmediato en outros compromisos que tamén están encima da mesa, como pode ser a chegada do AVE a Galicia. A mí me gusta dicir que a historia do AVE é unha historia de datas incumpridas, de xeito constante, do 7, o 9, o 12, etc. Eu creo que hai que ser realistas, hai que fixar unha fecha, unha data que podamos cumprir, que sexa realista, que non continuemos a lanzarlle mensaxes, a lanzarlle, digamos, datas que non somos quen de sacar adiante, porque iso, ao final, o que xenera unha desafección entre a sociedade e a clase política. ¿Usted cree que no se cumplirá la fecha del 2018? Bueno, ese é o dato que se está barexando agora, que é o dato máis realista que temos encima da mesa. É certo que unha obra de tal envergadura ten que ter retrasos pola complexidade técnica da execución do propio proxecto. Pero se repasamos as hemerotecas, vemos que hai declaracións naquele momento de responsables tanto do Goberno Central como da Xunta de Galicia que nos falaban do 2007, nos falaban do 2009, nos falaban do 2011, nos falaban do 2015. E eu creo que esa perdiz non a podemos marear máis e temos que ser sinceros ca sociedade e ser realistas e dicirlle a verdade. A verdade é que a situación actual, tanto de execución técnica da obra como que a situación orzamentaria que temos encima da mesa, pois a data do 2018 é unha data absolutamente, digamos, cumprible. Outra cousa é intentar seguir engañando aos cidadáns, seguir lanzándolle mensaxes que non se poden cumprir ou seguir lanzándolle datas que, insisto, as hemerotecas certifican que non se pode estar mareando a perdiz constantemente porque os ciudadanos nos poden ver como unha especie de profesionales que quedemos engañados. E iso non pode ser, debemos decirle a verdade, e debemos fixar unhas datas que sean cribles e, sobre todo, que sean cumpribles para non xerar falsas expectativas na xente. Señora Bouza, ¿está usted o su formación política está satisfecha con el compromiso tanto del presidente de la Xunta como del presidente del Gobierno con la construcción del Parador de Muxía en esta legislatura? Bueno, fue uno de los puntos álgidos del debate, ¿no?, estos días en el Parlamento. Sí. Hai que lembrar que o Parador de Muxía foi diseñado como unha compensación, un investimento público
con diñeiro público, para que compensara a unha zona determinada do país de un desastre que foi o desastre do Prestige. Nos entendemos que, tal e como se vislumbra o proxecto, finalmente non vai ser un investimento de fondos públicos, sino que parece, veremos cando se aclare, que do que se trata é de unha licitación para que unha empresa privada, unha empresa de gran tamaño, dixo o señor presidente, pois un pouco xa aclarando como se el supera xa que empresa vai ser, unha empresa de gran tamaño, experta, que poda facerse cargo desa construción e, por tanto, pois é unha fórmula, un novo chanzo de privatizar un proxecto que teóricamente iba a ser un proxecto público, que era o proxecto do parador dentro da rede dos paradores. Dende logo, nos estamos a favor de que Muxía teña o parador, creemos que todo o que sexa revitalizar o turismo como unha fonte de riqueza para a Costa da Morte é importante que se faga, pero dende logo o proxecto cambia e creo que debemos coñecer en detalle ese proxecto. Tengo entendido que la crisis es general en todos los paradores, por cierto, que el modelo de parador no parece que sea la panacea para el turismo. Ao modelo, refírome ao investimento de cartos públicos, non tanto ao modelo de parador como dentro da rede de paradores. Sobre o tema do naval, eu creo que solucionado non está, o sea, hai 15 días en un pleno, aprobamos por unanimidade exixirlle ao Goberno do Estado, dende o Parlamento Galego, unhas cuestións concretas sobre o naval, a construción do dique flotante, antes de un mes. Por unanimidade. Falaba o señor Rodríguez de hai que ser realista e hai que votar solo aqueles datos e aquelas datas que se poden cumplir. Hai 15 días, votamos por unanimidade, darlle ao Goberno do Estado o plazo dun mes para unha solución. O tempo vai pasando, onte non se aprobou unha proposta de resolución no Parlamento que tiña exactamente o mesmo texto. E non se aprobou porque o Partido Popular non a quiso votar. E hoxe vemos que efectivamente non hai nada concreto sobre o dique flotante. Hai un compromiso de carga de traballo, pero un compromiso que veremos como se explicita, non? E sobre o tema do financiamento autonómico, eu creo que hai un consenso sobre a falta de acordo ou a falta de aprobación do sistema actual, pero nos entendemos que as bases sobre as que se quere diseñar un novo sistema de financiamento autonómico non van beneficiar a Galicia. Señor Méndez Romeu, su opinión, su valoración sobre este primer encuentro de los dos presidentes y sobre en general el debate, el último debate de esta legislatura en la Cámara Autonómica. Comprendo que hoxe o señor presidente da Xunta de Galicia tivera un grande interese en facerse unha fotografía e manter unha entrevista co presidente do goberno, porque logo da lamentable imaxe que ofreceu durante os dos últimos días na Cámara, retratando un país no que non hai solucións por parte do Executivo, un país inerme diante da catástrofe do desemprego e onde a Xunta de Galicia logo de 3 anos non é quen a implementar unha nova política económica, comprendo que hoxe necesitaba alo menos algunhas promesas, aínda que foran vagas. Porque o certo é que o señor Núñez Feijóo durante este debate non foi quen a ofrecer unha soa medida concreta de reactivación económica. Non foi quen a ofrecer ningún horizonte de mellora dunha situación que, dende que chegou o Goberno Popular á Xunta de Galicia, está en caída libre. Hoxe temos o récord histórico de desemprego con 275.000 persoas. Hoxe temos 50.000 desempregados máis que cando o Partido Popular chegou ao goberno. E, lamentablemente, de xeito paralelo, hoxe temos menos servizos públicos, temos menos traballadores na sanidade, menos médicos, menos persoal de enfermería, menos profesores no ensino, recortes nas prestacións, etc. Este é o balance de 3 anos que onte presentou o señor presidente na Cámara. E claro, xusto dende que chega a España o Goberno Popular, as malas noticias sucédense. O ministro de Industria liquida definitivamente o concurso eólico galego e os 6.000 millóns de investimento que se iban a producir e os 14.000 novos empregos. Ese mesmo ministro de Industria chega o tempo para liquidar tamén unha promesa como era a construcción dunha infraestructura turística en Muxía, que servira a dinamización económica e turística de toda a Costa da Morte e onde o goberno anterior deixou feito o seu traballo. Terreos disponibles, proxecto redactado, obra contratada.
Chega un novo goberno e o que antes era unha urxencia por rematar o AVE a través do Pacto do Obradoiro e onde todos os días se lle reclamaba o Ministerio de Fomento que cumplira os prazos prometidos, agora se adían 4 anos, a lo menos, porque ninguén do goberno falou claro e agora ninguén ten presa por exixir compromisos. Chega un novo goberno e o naval, que era unha urxencia ineludible para o presidente Feijóo, deixa de estar na senda. A proposta de tax list que o presidente e o goberno de España presentaron agora en Bruselas é exactamente a mesma que presentou o goberno anterior. E para colmo, e remato, ni siquiera se cumple o compromiso tantas veces anunciado polo señor Núñez Feijóo de construir un dique flotante en Navantia. Por certo, os traballadores estaban hoxe en Santiago manifestándose diante desta situación de incertidume. E un apunte, dígase o que se diga, os pasados anos foron algúns dos mellores da historia de ocupación e de carga de traballo en Navantia. Corresponde agora ao goberno actual rematar todas as iniciativas comerciais que o anterior goberno deixou en curso. Señor Rodríguez, supongo que le pediría, por favor, porque tenemos un programa denso hoy, muy rápidamente, muy brevemente. Evidentemente, nun debate de autonomía, a visión que temos as forzas políticas é obviamente diferente, como é lógico normal, non? Pero eu me gustaría precisar unha serie de cuestións, non? Se fala do parador de Muxía. Ben, o parador de Muxía, aquí o señor Méndez Romeu se jacta de que está todo feito, tiveron bastante tempo. Dende o ano 2003 hasta o ano 2012, o máximo que hai posto é unha pedra, da primeira pedra, é dicir, se un goberno responsable houbera tido, digamos, a necesidade, houbera percibido a necesidade de telo feito, o teria que ter feito xa moito antes, e estamos vendo que o traballo feito, evidentemente, está sin facer, é dicir, non hai nada feito, hai unha encomenda a Taraxa e non hai absolutamente nada máis feito, o cual, dende o ano 2003 ao 2012, creo que un parador, que tampouco é unha obra tan complexa, se podía ter feito. Dito isto, tamén se fala do naval, repito o que dixen antes, Navantia leva 6 anos sin incrementar a carga de traballo. Eu creo que é unha situación que tamén ten algo que ver ca política que se fixo no goberno central ata fai moi pouco tempo. Tamén se falou aquí do paro. Bueno, eu creo que en Galicia o paro subeu, como en toda España nos últimos anos, pero eu creo que o responsable do Partido Socialista deberían ser un pouco máis, iba a decir, modestos, ou ter un pouco máis de pudor cando se fala de paro. É dicir, estamos no país que máis paro ten de Europa, estamos nun país onde vemos, e onde temos a ocasión de ver que temos un paro en torno aos 5 millóns de persoas, que certamente o goberno do Estado deixa de herencia a este goberno. Estamos vendo tamén que hai unha taxa de paro a nivel juvenil en España, que é prácticamente o 50% da existente, perdón, o 50% dos xóvenes. Eu creo que aí debía serse moito máis prudente cando se critica o que é a situación de desemprego, que é absolutamente dramática para as persoas que o sufren. E realmente fixeron vostedes nos últimos 3 anos en Galicia? Quixera dicir que en Galicia estamos cun diferencial 5 puntos por debaixo da media española e estamos tamén medrando menos que a media española, co cual tampouco non estamos satisfeitos por decir que estamos mellor que España, pero realmente crear emprego en Galicia, cando estamos nun contexto, Galicia non é unha illa, estamos nun contexto onde o paro é un absoluto drama e está absolutamente desbocado, e así estuvo nos últimos anos, pois realmente é complicado. E tamén xa, para rematar, a cuestión do AVE, eu non quixen facer, entre comillas, leña do árbol caído, pero se vemos as hemerotecas, vemos declaracións constantes do ex-presidente da Xunta, do ex-presidente do goberno e dos seus membros dos seus equipos, fixándonos datas concretas, precisas. Se fixéramos caso a esas datas e se non intentaran trasladar unha imaxe que non é real, hoxe calquer galego podría coller o AVE en calquer estación de Galicia e irse a Madrid en AVE. E non é así. Entón, que é mellor? Lanzar mensaxes á prensa, lanzando datas que non cumprimos, insisto, 2007, 2009, 2012, ou ser realista e dicir aos ciudadanos, señores, a situación é esta. Desde o punto de vista técnico, as licitacións están como están, e desde o punto de vista orzamentario, o que se pode chegar a este punto é non seguir contando mentiras que realmente non van a ningún lado, porque as mentiras, ao final, son coxas, e se ve perfectamente como non podemos seguir trasladando mensaxes, trasladando datas que non se cumpren, porque, insisto, hoxe, no 2012, deberíamos coller un AVE en calquera estación de Galicia e poñernos en Madrid, e non é certo, eso é a realidade, non é certo.
Bueno, sigue siendo una situación un poco quimérica, ¿no? el AVE gallego. Me permiten entonces que pasemos a la pregunta del espectador, porque nos permitirá cambiar de asunto, un asunto que sigue siendo, que ha estado también en el centro del debate en la Cámara Autonómica. Marcos, adelante, por favor. Pues la primera pregunta de la noche nos habla de la fusión de municipios, y es que tras el caso de Cesuras y Oza dos Ríos, la idea ha dejado de ser un proyecto lejano para convertirse en una realidad más que tangible. Por eso María Sánchez nos escribe para ver si resolvemos algunas de sus dudas al respecto. La primera, ¿qué pasa cuando dos municipios se fusionan? ¿Cómo decidimos el nombre del municipio resultante? Y la segunda, y quizá más importante, es ¿quién se queda de alcalde? Preguntas concretas de los espectadores sobre un tema fundamental en los próximos años, seguramente, ¿no? La reforma del panorama municipal gallego. Señor Méndez Romeu, su partido finalmente ha apoyado este principio en lo que será la reforma municipal. ¿Qué le ha parecido a usted este primer anuncio de la primera fusión? Y sobre todo contestarle evidentemente al telespectador que hace una pregunta concreta. No sabemos ni cómo se va a llamar ese nuevo municipio, si va a tener un nombre fusionado también y quién será el alcalde. Primeiro, non hai ningún proxecto de reforma do mapa municipal ni en Galicia ni en España. O que hai é un proceso puntual de fusión voluntaria de dous concellos. O Partido Socialista ten informado públicamente que apoiará todos os procesos de fusión voluntaria, lóxicamente, se os veciños o desexan e os seus representantes políticos o acordan, naturalmente que estamos de acordo. Non creo que este modelo vaya a ser xeral. Respondendo á pregunta da nosa televidente, é evidente que cando se fusionan dous concellos, fórmase un concello novo. É un proceso moi lento, vai levar moito tempo, ten un conxunto de trámites previstos na normativa, acabarán constituindo unha comisión xestora ata que haxa novas eleccións e nese momento haberá unha nova corporación. E, por suposto, o nome e as demais cuestións organizativas as decidirá ese novo equipo directivo, ese novo equipo de goberno. Señora Bouza, su formación entiendo que está en desacuerdo con la fusión de municipios. Non, en absoluto. Nos o que pensamos é que a fusión de municipios non pode facerse simplemente como unha cuestión de vontade dos concellos. Desde o punto de vista da Xunta de Galiza, do Goberno de Galiza, ten que facerse dentro dun proceso de comarcalización que teña unha lóxica, e que ademais nos entendemos que ten que ir acompañado de un desmantelamento progresivo que leve finalmente á desaparición das diputacións. Ese proceso de comarcalización ten que ver tamén coa creación das áreas metropolitanas, ten que ver con unha visión máis moderna da administración local. E nós non vamos a opoñernos a que haxa fusión de concellos, pero a proposta de resolución que aparece na Cámara indica que se priorizará na atención da Xunta aos concellos que decidan fusionarse. E aí non estamos de acordo, porque se priorizará en que? Nos fondos que reciben. Nos entendemos que eso deixa de ser voluntario. Si o feito de que ti inicies un proceso de fusión é o que vai a definir os fondos que recibes do Goberno galego, a voluntariedade queda limitada. E ademais entendemos que o Goberno, unha vez máis, desatende a súa función. A súa función é coordinar estes procesos de ámbito territorial galego e facer un plan que faga que esos procesos se encadren en un plan de país. Entendemos que eso falta e que este anuncio de fusión de concellos foi unha maniobra de distracción por parte do señor Núñez Feijóo para evitar falar dos gravísimos problemas que ten Galiza. Señor Rodríguez. Bueno, eu o que quixera, en primeiro lugar, pois é felicitar claramente, neste caso, aos xestores políticos desta decisión e, fundamentalmente, felicitar aos dous alcaldes. Creo que é unha medida absolutamente valiente e é unha medida que é necesaria. Eu, por razóns, digamos, profesionales e académicas, levo tempo traballando non nunha perspectiva política, pero sí cunha forte preocupación sobre esta cuestión, e creo que este é un proceso absolutamente inevitable a medio prazo. Sin dúbida, a actual crisis o que está facendo é precipitar algo que a medio prazo que debería haberse hecho ya, ¿no? seguramente, hace tiempo, igual con el resto del países europeos. Efectivamente, eu creo que o noso modelo, a nosa estrutura municipal, o noso mapa municipal está certamente obsoleto, non? É un mapa de principio do século XIX e non responde ás dinámicas sociais, territoriais, económicas, culturales mesmo, dun país do século XXI como é hoxe Galicia.
sempre se mira para os pequenos concellos, é dicir, concellos con poucos habitantes, pero esta situación tamén sucede o mesmo, ou quizás con maior agravamento nas áreas urbanas, onde as cidades xa non rematan no término municipal, senón que se desbordan funcionalmente e físicamente mesmo sobre o que é os concellos do seu entorno. E a posta en marcha de procesos que ben se vía cooperación de servicios ou ben se unha integración de dous concellos, creo que é unha moi boa noticia, no sentido de que, se ben é certo que é preciso darlle unha lectura máis xenérica, non facelo de xeito aillado, si é certo que isto pode xerar un efecto de demostración moi positivo, e demostrarlle á sociedade e á clase política que si se pode facer se hai vontade. Eu creo que isto é o máis importante, máis será de que evidentemente é necesario plantexar un modelo xeral, se é necesario facer un plan xeral, non é menos certo que o feito de que haya un exemplo que nos permita mirar para ele, que haya unha demostración de que si se pode facer, se hai unha visión na cual se priorice o servicio que van a realizar ou que van a recibir os veciños, creo que é unha moi boa noticia, que, por certo, e ao fío do que se falaba antes, se enmarca nunha visión reformista que, en certa medida, no propio debate da autonomía, o presidente Feijóo plantexa. É dicir, ser gobernado un país non é só xestionar os asuntos do día a día, senón facer reformas de calado, reformas estruturales, e unha reorganización do mapa local a medio plazo, evidentemente, é unha reforma estructural de país fundamental para todos nós. Bien, las diferencias en materia impositiva quedaron ayer entre el Gobierno y la oposición, quedaron estos días patentes con la negativa del Partido Socialista de Galicia y del Bloque Nacionalista Galego de apoyar la futura ley de emprendedores propuesta por Alberto Núñez Feijóo. Veamos en qué consiste esa ley. La política fiscal centró buena parte del debate sobre el estado de la autonomía. La oposición insistió en la necesidad de aumentar los ingresos de la Xunta subiendo algunos impuestos. En concreto, los nacionalistas gallegos propusieron crear un nuevo tramo del IRPF y ampliar la cobertura del impuesto del patrimonio. Propuxémoslle e reiteramos hoxe neste debate que rebaixe a 300.000 o mínimo exento no imposto sobre patrimonio e que cree un novo tramo autonómico do IRPF para rendas superiores a 100.000. Los socialistas gallegos, por su parte, hicieron suyas estas reclamaciones, añadiendo algunas de factura propia. Además de un nuevo tramo para el IRPF y de una revisión del impuesto del patrimonio, reclamaron un nuevo impuesto para la banca y una tasa para las emisiones medioambientales. Un imposto para gravar os depósitos bancarios según o seu uso e rendabilidade, ca prohibición legal de transferir o custo deste imposto aos seus clientes. Novas figuras impositivas para gravar os custos medioambientais das grandes áreas comerciales e de venda do noso país. Pero el gobierno de la Xunta no considera que subir los impuestos sea en general una política acertada en tiempos de crisis. En su lugar, prefieren apoyar a los emprendedores gallegos impulsando bajadas de impuestos para determinados supuestos. E propoño que cando un pai quere deixar diñeiro ao seu fillo para montar un negocio, que fagamos unha deducción do 99%. E propoño, señoría, que cando alguén quera diñeiro para comprar un local, fagamos unha deducción do 100% de actos xurídicos documentados. E propoño isto, señoría, porque estou convencido que se facemos unha política selectiva fiscal, recaudaremos máis. Además, han decidido duplicar la deducción del IRPF para las nuevas altas en el censo de emprendedores y para las personas que decidan invertir en acciones o participaciones de sociedades de reciente creación. Todas estas deducciones complementarán la nueva licencia express, que pretende reducir los trámites administrativos necesarios para crear una empresa. Señor Méndez Romeu, su partido propuso en la Cámara Autonómica diversos tipos de impuestos, nuevos impuestos para recaudar, según sus cálculos, 500 millones de euros, si no me equivoco. El Partido Popular le ha contestado que esa no es la manera. ¿A usted no le parece que, de todas maneras, una política de creación de nuevos impuestos, aunque sea a las franjas de mayor ingreso económico o a empresas, por ejemplo, que destruyan el medio ambiente, no es de alguna manera castigar la posible creación de empleo por parte de esas empresas? Nos temos proposto unha tributación nova non sobre as persoas, sino como aquelas empresas que, por exemplo, as empresas financeiras están tendo beneficios récord no medio desta situación de crise económica.
Por lo tanto, é unha tributación moi selectiva, dirixida precisamente ás bolsas onde sí que hai ganancias importantes no momento actual. En segundo lugar, non concordamos en absoluto coa proposición do goberno galego para tratar fiscalmente dun xeito distinto determinadas sucesións en favor das persoas que creen emprego. O xeito de axudar os emprendedores, o xeito de axudar as empresas é fundamentalmente a través dos instrumentos de incentivo que en Galicia desarrolla sobre todo o IGAPE, o Instituto de Promoción Económica. Actuar de xeito discriminatorio en favor das persoas que teñen máis patrimonio para que o invistan vai en contra dun principio de igualdade, xa que as persoas que para abrir un negocio, para abrir calquera tipo de actividade emprendedora teñen que acudir ao sector financiero, van a estar nunha diferencia clara de condicións e non nos parece nin xusto nin eficaz. E, finalmente, as rebaixas impositivas que plantexa o señor Núñez Feijóo son rebaixas simbólicas. O certo é que, dende que o Partido Popular chegou ao goberno de España, a tributación sobre as persoas físicas tense incrementado, como todo o mundo notou no pasado fin de mes, e tense incrementado a tributación sobre outros impostos que están actuando de xeito moi negativo na economía das familias. Señora Bouza. Nos propoñemos tamén gravar as rentas máis altas a través dunha reforma do patrimonio e outra do IRPF, só as rendas máis altas e os patrimonios máis altos. Entendemos que non é o momento de rebaixar os ingresos na loita contra o déficit, buscando o equilibrio das contas. Unha rebaixa de ingresos vai a supoñer inevitablemente recortes, novos recortes. Nos entendemos que non é o momento de rebaixar os ingresos, sino que é o momento de buscar fórmulas de mellorar, de aumentar os ingresos da Xunta. Nos entendemos que non se pode obviar a subida de impostos para quen ten, por si acaso, crea emprego. En todo caso, que hai que facer propostas para beneficiar a quen crea efectivamente emprego, e iso non o está facendo adecuadamente a Xunta de Galicia, e o que nos lle pedimos, políticas activas para a creación de emprego. E sobre o tema da licenza exprés, nos entendemos que tal e como está formulado non distingue o sector ao que vai dirixido. Non é o mesmo a licenza exprés para un taller automobilístico que para un comercio de roupa. Non pode ser o mesmo, non pode ser unha inspección a posteriori o que confirme que esa licencia está dada, porque non é igual para a veciñanza, que tipo de instalación se faga, e porque moitos dos trámites que se fan á hora de conceder licenzas son trámites necesarios para garantir a seguridade, o nivel de ruídos e outras cuestións que afectan a veciñanza. Entón, nos entendemos que tal e como está plantexada, non é adecuada. Entendemos que hai que avanzar en detallar a cuestión da licenza exprés, aceptamos que hai que mellorar as tramitacións das licenzas, pero en calquera caso ten que ser con todas as garantías para os usuarios. Señor Rodríguez. Bueno, eu creo que a materia fiscal é unha das políticas máis importantes dunha administración pública, non? E en ese sentido, no debate da autonomía, podemos ver unha serie de cuestións, non? Podemos ver como o Partido Socialista o que propón é subir os impostos aos galegos en unhas cantidades en torno a 500 millóns de euros, e nos entendemos que neste momento non é o momento para subir, para incrementar máis a carga impositiva pois aos cidadáns, non? Respecto ás propostas que nos plantexamos de rebaixas de impostos, estamos falando de rebaixas selectivas para que aquelas persoas que van poñer un negocio, aquelas persoas que van poñer en marcha pois unha actividade económica propia e que en certa medida poden deixar de estar pois no paro e pasan a ser pois emprendedores, creo que hai que apoiadas, digamos, con todas as ferramentas que teña a administración, non? Por iso, non é un trato discriminatorio, ni moito menos, e non vai supor unha rebaixa de ingresos, porque se unha persona está traballando, pois está tributando a Seguridade Social, e se está no paro, pois está recibindo a Seguridade Social, o cual, ao final, se ten demostrado que, a veces, rebaixar impostos impulsa a actividade económica, e con iso se genera pois un incremento do que é por a vía impositiva, non? Nos, dentro do Partido Popular, a nosa postura en materia fiscal pois se ten visto moi claramente. Nos acabamos de subir a nivel do Estado pois o IRPF, non? Que foi unha medida que non estaba prevista nos seus inicios, pero que é unha medida que está agravando máis as clases, digamos, que teñen maiores salarios, as clases máis altas.
mentras que outros gobernos, neste caso o Partido Socialista, subeu no seu momento o IVA, que nos entendemos que, do punto de vista económico e social, é moito máis injusto, porque o paga todo o mundo. O paga a persona que está no paro, e o paga, digamos, aquela persona que ten máis ingresos. Nos entendemos que é necesario facer políticas progresivas a nivel fiscal e é necesario facer políticas fiscales que poidan contribuir á creación de emprego como as rebaixas selectivas que se plantexan en este ámbito. Creo que, como xa dixen, que a fiscalidade é unha das políticas públicas ou unha liña política moi importante. E creo que hai que ser tamén serio en estas políticas, e non se pode dicir un día, e non é, digamos, que me perdone o señor Méndez Romeo, non se pode dicir un día que baixar impuestos é de izquierdas e ao día seguinte subir impuestos é de direita ou é tamén de izquierdas. Realmente, en este caso, hai que ser serios e o que se debe intentar é plantexar aquelas medidas que por unha parte, permitan que a sociedade teña maior capacidade de recursos e con esa liquidez, con esos maiores recursos, xeneren o emprego necesario para que, en certa medida, o Estado, en vez de ter que cotizar máis, poida recibir. Bueno, parece que los impuestos... ¿Tienen color político realmente los impuestos, señor Romeo? Sin dúbida. Se trata de saber dónde se recauda, quen paga máis, quen paga menos, quen paga de acordo co seu nivel de renta, e quen, en cambio, se beneficia do seu nivel de renta para pagar menos, e se trata de gravar aqueles nichos de actividade onde existe capacidade recaudatoria, que non son só as persoas, sino que son tamén moitas veces as actividades económicas. E creo que aquí o Partido Popular non ten unha vontade nin de establecer un sistema progresivo, nin de facer que as persoas con menos recursos teñan as suficientes compensacións. O certo é que desde que chegaron vostedes, as clases máis desfavorecidas da sociedade están notando o peso da crise con máximo rigor, con medidas, ademais de recorte das prestacións, que significan ao final tamén salarios indirectos e que vostedes están aplicando sistemáticamente. Bien, pasamos a la siguiente pregunta de nuestros telespectadores, porque creo que también nos deja un nuevo tema que también ha estado muy presente estos días en la Cámara Autonómica. Vamos pues con la segunda pregunta de la noche, que nos habla del copago sanitario. Pero antes de darle paso, permítame como siempre recordarles a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, vamos con el correo de Pablo Fernández, un espectador preocupado por el futuro de la sanidad pública gratuita. Ha visto que Cataluña ya se ha rendido al copago con medidas como el euro por receta sanitaria. Quiere saber si algo parecido podría pasar en Galicia. ¿Ustedes qué opinan? Señor Rodríguez, ¿va a suceder esto en Galicia? El presidente de la Xunta lo ha negado tajantemente esta mañana, pero se lo vuelvo a preguntar. Sí, ¿es posible el copago en la receta sanitaria en Galicia? Simplemente reafirmar ou reproducir, en certa medida, as palabras do presidente da Xunta de hoxe, que se reafirma no non copago. É dicir, é certo que algunhas comunidades autónomas, curiosamente, unha comunidade autónoma, entre comillas, rica, en España, como é a catalana, unha comunidade moi industrializada, moi urbanizada, moi endeudada tamén. Moi endeudada tamén, pois está poñendo medidas deste tipo. En Galicia temos apostado por... Apoiado por su partido tamén. Efectivamente, pero hai que contextualizado, é dicir, estamos falando, como se dixen, dunha das comunidades autónomas máis endeudadas, cun déficit público máis elevado, sendo unha comunidade autónoma rica de España, Nos o temos, a nosa política vai por outra línea, o temos demostrado xa ao longo deste tempo. Se pode, en sanidade, se pode facer un gasto moito máis eficiente e se poden adoptar medidas de aforro que son por todas coñecidas. Por exemplo, nós fomos quen de poñer en marcha un catálogo de medicamentos que posibilitou aforrar 50 millóns de pesetas ao día. 50 millóns de pesetas ao día, que é unha enorme cantidad económica e que, por certo, houve dificultades para implementado debido a que, en certa medida, houve unha preocupación por intentar que non pudese implementar este catálogo. Pero é certo que hai medidas como o catálogo de medicamentos, hai medidas que se están impulsando como unha central de compras, como unha plataforma logística de distribución de medicamentos, que o que nos deben levar é a intentar ser moito máis eficaces e tamén eficientes no que son a prestación dun servicio fundamental como é a sanidade, que é un servicio básico
no estado de bienestar, que o Partido Popular en Galicia o trata con moitísimo mimo e que está, prova dese mimo é que se están ahora mesmo construindo unha serie de novas infraestructuras sanitarias de altísimo rango, e creo que por aí é por onde debemos ir, intentar aforrar naqueles sitios que poidamos aforrar. O catálogo de medicamentos é unha prova palpable. Tamén habrá que intentar tomar medidas para intentar reducir, entre comillas, bolsas de fraude ou mal uso da sanidade, que todos coñecemos. É dicir, eu vindo para aquí, escutaba na radio, como a veces, habitualmente, a mellor cunha tarjeta sanitaria dun jubilado se abastece de medicinas toda unha familia. Eso non se pode facer, non? La picaresca, non? Esa picaresca existe, non? Cuantificar esa picaresca, a mellor é moi difícil, é moi complexo, non? Pero o que sí é certo é que hai percorrido para ser máis eficaces, para ser máis eficiente no gasto farmacéutico e no gasto sanitario. Eu creo que se vamos por aí, seguramente non tenemos que chegar a tomar medidas que, por certo, son medidas que neste caso o goberno catalán as adopta nun contexto... ¿Usted las entiende? Nun contexto como o catalán, onde hai unha deuda pública que ven herdada de outros gobernos, é dicir, que este goberno actual se topou cun burato económico brutal. Pero llegado el momento de tener que tomar más medidas de ajuste, ¿le parecería que es decir, que cada ciudadano pague €1 por cada receta emitida, le parecería rentable, le parecería útil? Ese escenario a corto prazo, incluso me atrevería a decir a medio prazo, non hai ese risco, e non o hai, insisto, por a boa xestión que se está facendo a nivel das finanzas públicas autonómicas. Fíxese vostede que Galicia é a comunidade autónoma con menor déficit público de España. É unha das comunidades autónomas máis solventes de España. E iso é gracias tamén... Perdone que le interrumpe, sin embargo, esta misma mañana el presidente Núñez Feijóo, en una entrevista radiofónica, afirmaba que, puestos a elegir entre un copago en una prestación de servicio sanitario y un copago en una receta médica, pues él estaba a favor del copago en la receta, ¿no? Home, na receta médica, eu creo que hai, iba a decir, profesionales sanitarios, que non o son, perdón, pero queremos todo o mundo que é, porque é unha magnífica coñecedora do mundo sanitario, xa existe o copago nas recetas, non? Pero, máis alá deso, o que sí temos que ser conscientes é que temos unha xoia, é dicir, a sanidade en España e en Galicia é algo que debemos mimar todos, a sociedade, os cidadáns, os usuarios, os profesionales e os responsables políticos. E a mellor forma de poder manter esta xoia e que os cidadáns estén tan ben atendidos como están ata o momento é manter unhas finanzas autonómicas solventes con un déficit o menor posible e que sexamos quen de ir prevendo os cambios que pode haber nos ingresos autonómicos e ir axustando as ofertas á demanda. O que está claro tamén é certo que, xa remato, perdón, é que non podemos pensar de que as cousas non costan. É dicir, un servicio cunha calidad tan boa como ten o servicio sanitario español, o tuvo sempre, o tuvo con diferentes gobernos, nas diferentes autonomías, iso ten un coste importantísimo. E ese coste sale dos nosos impostos. E temos que ser conscientes, os usuarios, de que temos que mimado, non temos que abusar del, e tamén os políticos. E temos que, en certa medida, ser conscientes de que ese gran valor que temos é necesario cuidado. E adoptar medidas para intentar non ter que tocar as prestacións de servicios, pero a mellor si é necesario facer reaxustes, facer proxectos que nos permitan ser eficaces e eficientes e manter os servicios. Señora Bauza, ¿usted no cree en la posibilidad de que realmente no se toque y que la sanidad gallega pública e incluso la receta esté blindada, ¿no? Eu creo que non é... Me daba la impresión de que ponía una cara de duda, de no creérselo. Eu creo que a sanidade galega é sostible. Non precisa introducir o copago. Creo que hai espazos, e, bueno, nos temos colaborado co goberno, hai espazos para mellorar a xestión, e hai espazos de recorte, de gasto, que non afectan directamente ao servizo. Pero nos entendemos que o copago... En este momento xa existe un copago farmacéutico, en este momento os activos pagan unha porcentaxe, a xente que está en Muface paga unha porcentaxe dos seus medicamentos e os que están exentos de pagalo son as clases pasivas. Ben, o copago ten dúas posibles funcións. A primeira función é a recadatoria. Para establecer un sistema de copago recadatorio donde non o hai,
Hai que establecer ao mesmo tempo un sistema burocrático que recolla diñeiro, contabilice, para que sea rendible, para que realmente supoña un ingreso, un copago, para o que haxa que introducir un novo sistema para contabilizar esa recadación, o copago ten que ser moi elevado. E por iso, o único espacio onde é posible introducir o copago para que sexa recadatorio é no gasto farmacéutico, porque xa existe no gasto farmacéutico un sistema de copago. Entón, o que fai Cataluña é, vamos a aproveitar un sistema que xa existe de copago e o que vamos a facer é aumentar ese copago para mellorar os ingresos. En Galiza, o que se está plantexando... Con eso usted non está de acordo? Claro que non estou de acordo. Eu creo que ten que haber modos mellores de eficiencia. Pero o copago ten outro elemento no que temos que pensar, que afecta directamente á saúde pública, e é que o copago é un elemento disuasorio. Un elemento disuasorio quere decir que parte da base, incluso disuasorio desde a planificación, planifícase como un elemento disuasorio. Temos demasiado gasto farmacéutico, vamos a poñer un copago para evitar que a xente que non está verdadeiramente enferma non vaya á farmacia, porque agora partese da base de que a xente vai á farmacia porque é gratis. Entón, vamos a poñer un copago para disuadir. Vamos a poñer un pequeno copago nas consultas, 5 euros por consulta, porque a xente que non este verdadeiramente enferma, se ten que pagar 5 euros, vai a ir menos. Un copago disuasorio. Que está pasando con isto en Portugal? En Portugal sabemos que se instala o copago. Se instala o copago para todos os servicios médicos, para todos os servicios sanitarios. Que está pasando? Aumentan os índices de mortalidade e aumenta o empeoramento da saúde da cidadanía. Efectivamente, están vivindo unha crise económica gravísima que agrava tamén as condicións de vida e iso empeora a saúde da xente. Pero finalizo xa. No, es solamente para hacer una pregunta. Aquí se estaba hablando, entiendo yo, de la posibilidad de un copago relativo, es decir, no aplicarlo por igual a todos los ciudadanos, sino que aplicar, tener en cuenta la declaración de la renta. O Partido Popular plantexou xa no Parlamento modificar as condicións do copago farmacéutico. Eso está plantexado xa. O sea, os portavoces de Sanidade do Partido Popular plantexan xa cambiar o copago. Aumentar o copago farmacéutico, porque claro, o sistema sanitario está basado en un equilibrio. O pagamos en función do diñeiro que temos e o usamos en función do enfermo que estamos. E iso é o que fai que sea un sistema solidario. Pagan os que teñen e o usan os que o necesitan. Se introducimos o copago ou modificamos as condicións do copago, rompemos ese equilibrio. E iso afecta directamente a saúde da poboación. Por eso, espacios de mellorar, espacios de racionalizar, espacios de aforrar donde se poda aforrar, seremos capaces de chegar a consensos. Copago, non. ¿El Partido Socialista de Galicia también es un no rotundo a cualquier forma de copago, tanto en la receta como en la prestación de servicios sanitarios? Sí, creemos que eso incidiría gravemente nos sectores máis consumidores de servizos médicos, que son precisamente as persoas de menos recursos, os pensionistas en concreto. Que un pensionista cunha pensión de 400, 500 euros mensuais teña que pagar cada vez que vai ao médico con 7, 8 recetas. Entiendo que ese caso estaría excluído, estaría ¿no? Excluído, ben. En Portugal, de hecho, están excluidos, ¿no? O Partido Popular en Galicia quere cobrar 10 euros pola emisión de tarxeta sanitaria. Está cobrando. Está cobrando, mellor dito. Eso non ten absolutamente nada que ver co copago, como ustedes saben perfectamente. Co financiamento por parte do usuario do servizo público da saúde. E logo nos falan das virtudes da eficiencia e ao mesmo tempo se privatiza o futuro hospital de Vigo en favor dunha empresa privada a que haberá que pagarlle durante os próximos 40 anos un sobrecusto do prezo en relación a un sistema normal de adxudicación. Esa é a contradición flagrante que ten o Partido Popular en materia sanitaria. Fala, por un lado, de aforros mediante medidas de eficiencia e, polo outro, despilfarra mediante unha contratación externa. E por si isto fora pouco, dígase o que se diga por parte do Grupo Popular, se está reducindo a calidade de atención.
Hoxe hai 300.000 persoas en Galicia esperando unha primeira consulta ou unha intervención cirúrxica, porque o Partido Popular suprimiu as intervencións polas tardes nos hospitais, reduciu o número de facultativos e as consecuencias son que as listas de espera se incrementan. Iso é eficiencia ou iso é realmente castigar aos sectores máis febles da sociedade? Bueno, precisamente entiendo que en la Cámara Autonómica el presidente Feijóo propuso la ley de espera máxima, ¿no? Les propongo que veamos, porque hemos salido a la calle a preguntarle a los ciudadanos su opinión sobre tema sanitario. Estos son los testimonios que hemos recogido. En el debate sobre el estado de autonomías también ha sido protagonista la sanidad. El presidente de la Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, adelantó que presentará este año una ley de espera máxima en la sanidad pública para que pueda haber así por primera vez un seguro de espera en este ámbito. Una vez más hemos querido salir a la calle para ver qué le parece esto a los ciudadanos y las respuestas han sido más que positivas. Bueno, me parece muy bien porque es que según el tipo de enfermedad que sea, pues tendrá más urgencia o menos y evidentemente un cáncer o algo así es normal que tenga a lo mejor menos espera. Me parece bien en principio, lo que hay que saber es cómo es el funcionamiento, cómo será. Todo lo que se haga para disminuir la espera es bueno. Desde la Xunta de Galicia se quiere potenciar la venta de medicamentos genéricos para conseguir así ampliar el ahorro farmacéutico, una medida que está calando bien entre la gente. Eu creo que sí. Eu tamén estou por eles que tamén nos toman. Yo, por ejemplo, en las farmacias sí pido genéricos. La verdad es que sí. Yo cuando tengo que tomar algún medicamento uso genérico y yo creo que me da el mismo resultado. A pesar de esto, aún queda mucho por hacer, ya que hay quien sigue prefiriendo los fármacos de marca por simple comodidad. De marca. No sé, de qué modo que te sientes más segura. Debe ser esto de las marcas, ¿no? Que todos tenemos ahí metidos en la cabeza. La marca, sí. A la hora de ir al médico, los gallegos se inclinan por la opción que los propios especialistas les dan, evitando así que sobre ellos recaiga la decisión de escoger entre unos y otros. Non yo pido se el mos dá, xa mo explica, ou se non é un médico é a farmacia. Xa me dio, xa vai levar destes porque non hai os outros, son igual e tal, pois eu justame eso. Es que me dé el médico, O sea, si son la típica aspirina y así, siempre tiras más a las marcas que a los genéricos. De momento habrá que esperar un tiempo para ver si las medidas impuestas por el presidente del Ejecutivo gallego siguen siendo tan efectivas como hasta la fecha, donde se habla ya de ahorros de hasta 80 millones de euros. Bueno, estos son algunos de los testimonios que hemos recogido en la calle, evidentemente no tienen un valor científico, pero bueno, los genéricos, la cultura del genérico hace unos años parecía difícil que la gente lo asumiera y da la impresión de que es totalmente natural y que la gente lo asume sin ningún problema, ¿no, señora Bouza? Funciona. Bueno, que funciona non hai ningunha dúbida, porque se non funcionaran igual que os de marca, non estarían aprobados polas comisións que... E funciona el ahorro, digo, non? Dende logo funciona o aforro. Tamén sabemos que as empresas farmacéuticas teñen a pillería, digamos, non? De introducir a medicamentos que xa son xenéricos porque xa levan varios anos funcionando, introducirlle pequenas modificacións para que aparezcan como unha nova fórmula e, por tanto, non ter equivalentes xenéricos. Pero, bueno, eu creo que sí que foi unha boa medida que se promovan os xenéricos. Entendo que o que é un pouco exagerado é que a Xunta gaste 2,2 millóns de euros en unha campaña de publicidade licitada en febreiro para promovelos, porque os xenéricos fundamentalmente se consumen porque os prescriben os facultativos, non? Entonces, bueno, creo que tal e como está a sanidade e con estos temas tan graves en riba da mesa, gastarse máis de 2 millóns de euros... Bueno, o facultativo agora non ten máis remedio que dalo, porque o catálogo está funcionando e o facultativo ten a obriga de, no caso de que en que haxa xenéricos, ten a obriga de prescribir xenérico. Nos entendemos, apoyamos esta medida no seu momento e entendemos que é o camiño, non? É un dos camiños posibles de racionalización. Creo que tamén hai que
educar a cidadanía en que, ademais dos medicamentos, hai outras formas polas que recuperar a saúde e que disminuya un pouco a demanda de medicamentos, porque somos unha sociedade excesivamente medicada. Señor Méndez Romeu, su opinión sobre la callopina. Tanto sobre la nueva lei de espera máxima e sobre son dúas cuestións distintas. Sobre a espera máxima, creo que o ideal é que a espera máxima a fixe o médico, porque non hai enfermedades, hai enfermos, e o médico ten que decidir en cada caso cal é o tempo de atención, sobre todo en caso de cirurxías. Porque que se vai facer cunha lei? Indemnizar aquela persoa que pase máis tempo ou ofrecerlle un tratamento alternativo nun hospital diferente ou nunha clínica diferente. Eso é o que se pretende ou é simplemente retórica administrativa? Creo que aí, ata agora o presidente da Xunta, nada diso, evidentemente estamos diante dunha normativa que non ten incidencia real na saúde. E con relación aos medicamentos, son os médicos, as persoas que recetan todo o que se consume con cargo ao sistema público de saúde. Non son os pacientes os que exixen unha medicina, é o médico que receta. E cando son medicamentos que non están suxeitos a pago por parte do sistema público, normalmente son os profesionais, os farmacéuticos, as farmacéuticas, os que indican que é o medicamento apropiado. É dicir, trátase máis dun problema dos profesionais da saúde que dos propios cidadáns. Señor Rodríguez? Bueno, hai dúas cuestións. A lei de espera máxima está claro que é un compromiso para que os cidadáns estean máis e mellor atendidos e que sepan que hai uns prazos máximos nos cuales o sistema sanitario ten que darlle cobertura aos seus servicios. Bueno, eso evidentemente terá que regular a propia lei, pero o que si é certo é que fixa un compromiso da administración respecto ao administrado, e pensamos que sempre é moi positivo porque marca unhas regras de xogo. Respecto ao catálogo de xenéricos, ao uso de xenéricos, quero dicir que nos momentos da súa implementación se contou co apoio do Bloque Nacionalista, non así do Partido Socialista, que fixo unha oposición frontal, mesmo chegou a plantexar un recurso de constitucionalidade para intentar que non entrara en vigor, como estamos vendo, socialmente se está sendo admitido por a meirande parte da sociedade porque funciona igual. Un medicamento de marca e un de non marca co mesmo componente activo e co mesmos componentes funcionan igual. Nese sentido, sí é certo que é necesario tamén concienciar a sociedade de que isto é así. Por eso esa campaña de concienciación que vostede di que é moi costosa, pero mire, só co que se aforra en 7 días se paga esa campaña. Pero a campaña vai dirixida á cidadanía. Pero, por suposto, pero hai que educar, hai que dar información, hai que transmitir información. Con 2 millóns de euros contratanse moitos médicos. Non, con 2 millóns de euros son 7 días de aforro do que supón o catálogo de medicamentos. E estamos vendo tamén que no ámbito sanitario estamos ante unha legislatura absolutamente excepcional. Se está construindo en Vigo o Hospital Público Metropolitano de Vigo, é dicir, a infraestructura sanitaria máis importante de España nestes momentos, e se está intentando lanzar unha mensaxe que non é certa. É dicir, unha cousa é o canon do edificio, que é unha especie, digamos, de alquiler de edificio, e outra parte desa cantidad económica é para pagar todos os servicios sanitarios da área hospitalaria. Comida, prometo que tenemos limpieza, etcétera. Tenemos pendiente un debate sobre... un apuntamento sobre a lei de espera que non falei antes. Existe en este momento un real decreto que leva xa máis dun ano en vigor que obriga a uns tempos de espera a toda a sanidade pública de todo o Estado español e que é incumplida polo goberno galego. Núñez Feijóo prometeu esta lei de tempos mínimos de espera polo menos nos 2 últimos debates do Estado da Nación. Eu creo que é un brindis ao sol. Non estamos en este momento, eu creo que o movimento demostrase andando se realmente queren reducir os tempos de espera, o que teñen que facer é reducilos. Bueno, agardemos cando este esta lei na tramitación parlamentaria, poder consensuada, poder negociada e poder tamén recoller as sensibilidades das diferentes forzas políticas e ser entre todos capaces de xerar unhas normas de xogo e uns prazos. Cando será ese debate, señor Rodríguez? Bueno, non teño información precisa en este ámbito, non son o portavoz de Sanidade, como si a señora Bouza. Bueno, queda pouco, queda pouco tempo de legislatura. Si o compromiso do goberno é no menor prazo posible
pois plantexar un borrador e empezar a discutir no trámite parlamentario habitual e poder sacar adiante unha lei que entendemos xenera unhas garantías importantes para os cidadáns e, sobre todo, marca unhas regras de xogo que creo que é bo para todos coñeceras. Muy bien, pues estaremos al tanto de ese borrador y de esa discusión en la Cámara Autonómica. Señor Rodríguez, muchas gracias por su participación. Señora Bouza, como siempre, gracias. Señor Méndez Romeu, muchas gracias. Y a todos ustedes, muchas gracias por su atención. Les espero, como siempre, el próximo martes a las 10:30 de la noche con nuestra tertulia periodística. Hasta entonces, pasen una feliz noche. Hasta luego.